Este ano adícanse as letras galegas a Manuel María, poeta da Terra Cha. Entre os centros de ensino do concello de Vilalba estamos elaborando estes cartéis, que serán repartidos por os establecementos comerciais do concello. Este é o meu cartel, e neste poema Manuel María preséntase, o seu título é Carné de Identidade. Eu, por exemplo, fixen 2 cartéis. Fixen un mostrando que Manuel María era un home moi comprometido con o noso idioma e penso que debemos apoiar e usalo. Tamén fixen este, representando un texto de Manuel María e unha caricatura. Eu fixen este cartel onde combino unha imaxe con un pequeno poema de Manuel María. Fíxeno porque me gusta dibuixar e... Este é o cartel que fixen eu, no que intentei representar a Terra Cha, e elixín este poema porque parece moi representativo de Manuel María, xa que Galicia docemente está ollando o mar, ten vales e montanas e terras para labrar. Ten portos mariñeiros, cidades e labregos, cargados de traballos, cargados de trafego. Galicia é unha nai, velliña soñadora, na voz da gaita rise, na voz da gaita chora. Galicia é o que vemos, a terra, o mar, o vento, pero hai outra Galicia que vai no sentimento. Galicia somos nós, a xente máis a fala. Si buscas a Galicia, en ti tes que atopala.